Onte domingo disputouse a 13ª edición da carreira popular Mar de Boiro, un 10º memorial Pepe Buceta. A organización da proba, que correu a cargo do Departamento de Deportes boirense, destacou a alta participación, con máis de 700 inscritos, sumando tanto a categoría de adultos como as de escolares e mini. A saída producíase ás 11 da mañá, coa presenza das distintas autoridades locais, entre as que se atopaban o propio alcalde, Xoán Xosé Dieste, quen destacou a importancia da carreira, que co paso dos anos está a adquirir un maior protagonismo. Se duplicou prácticamente na participación dos máis miúdos e outros menos miúdos, pois é un dato importante de que a política de deporte en Boiro está calando e se está demostrando cunha gran participación, non? O bo tempo existente durante toda a mañá axudou ao bo desenvolvemento da mesma, sendo numerosos os afeccionados que seguiron a proba ao longo de todo o seu percorrido, que estivo ademais dividida en varios trazados segundo as idades e categorías. O vencedor da proba na categoría absoluta masculina foi Juan Antonio Gude, do Club Monte Penarrubia, que completou o percorrido cun tempo de 32 minutos e 5 segundos. En segundo lugar quedou Amador Pena, do Club Atletismo O Pino, cun tempo de 32 minutos e 53 segundos. 4 segundos máis tarde entraba o terceiro clasificado, José Lojo, do San Miguel de Marín. En canto á categoría feminina absoluta, a vencedora foi a esteirana Rocío Albite, do atletismo Sar Petroni, cun tempo de 38 minutos e 41 segundos. En segundo lugar quedou Elena Matalobos, da Sociedade Deportiva Barbantia Roda, cun tempo de 41-42. E o terceiro posto foi para Teresa Carneiro, do Club Atletismo Santiago, cun tempo de 42-15.